Os traballadores do Centro de Día de Praia Xardín e as dúas escolas infantís, tanto a do Saltiño como a de Praia Xardín, iniciaron hoxe unha folga indefinida. Nesta primeira xornada de paro neste último centro, tan só asistiron á escola 3 nenos. Somos servicios mínimos, sí, hai dúas educadoras no turno de mañán e dúas educadoras no turno de tarde. Como máximo podense ter 15 nenos, en este momento pois só hai 3 nenos. Aínda que contaba con servizos mínimos, a maioría das familias optou por non enviar os seus fillos a clase, en apoio ás propias reivindicacións dos traballadores, que demandan a consolidación dos seus postos de traballo, os que accederon polos sistemas selectivos legais establecidos pola Administración hai uns 13 anos. Mayoritariamente porque os contratos están en abuso de lei, xa que son supuestos contratos temporales, e eu e as miñas compañeiras pois levan varios anos aquí xa traballando, non entraría dentro dun contrato temporal. E agora, ao sacar a oposición, pois eses contratos deixarían de existir para ir a unha oposición despois de tantos anos traballando na escola. A folga iniciada na xornada de hoxe terá continuidade todos os xoves, con paros entre as 8 e as 11 da mañá. Si, farase un parón todos os xoves de 8 a 11, de 3 horas, nos que seguirase ca folga ao largo de todos os xoves.